Estamos hoxe manifestándonos para salvar a atención primaria de Galicia, que está en serios problemas. Unha sanidade pública que necesita un reforzo orzamentario, a nosa atención primaria sufriu un test de estrés durante toda esta pandemia e é imprescindible que reforcemos con máis recursos orzamentarios e máis recursos humanos a nosa sanidade pública. Os números sí que non enganan, e os números son menores que o ano anterior. Vamos a seguir loitando porque a inversión na atención primaria creza, chegue aos niveis que son necesarios para dar un servicio de calidade á cidadanía. Nós non imos parar ata que haxa unha solución, non nos rendimos, nin nós, nin os profesionais do Servicio Galego de Saúde. Non hai máis que ver a cantidad de xente que se vai xuntar hoxe na Quintana. É un movimento que non ten fin este movimento e que vamos a seguir pelexando polo que queremos xusto, que é unha sanidade pública, é unha sanidade universal, gratuita, con dereitos e calidade para todos e para todas. Polo tanto, teremos que seguir saindo á rúa. Vémonos na rúa, porque a nosa sanidade non se vende, a sanidade deféndese.